No Castro do Castañoso, na Fonsagrada, atópase unha das dúas únicas saunas castrexas presentes a toda agora na nosa provincia. Este xacemento xunto ao achado no Castro da Atalaya en Cervo serán dous dos temas principais da terceira xornada de divulgación científica do patrimonio arqueolóxico lucense, que se celebrará o vindeiro 16 de outubro no Pazo de San Marcos. Estas xornadas parecen unha boa forma de visibilizar e poñer en valor esa riqueza patrimonial e tamén de analizar e propoñer fórmulas para lograr que, ademais de darnos claves sobre a nosa identidade, estas estruturas arqueolóxicas sirvan para a dinamización cultural e social desas zonas. Unha xornada matutina que xirará en torno ás chamadas saunas castrexas ou monumentos con forno e que se celebrará debido a restriccións sanitarias en dúas modalidades. Unha presencial limitada exclusivamente a 25 prazas e logo unha modalidade online para que, como decíamos, temos que inscribirnos obrigatoriamente. Identificar e visibilizar o noso patrimonio arqueolóxico dende un punto de vista científico e divulgativo será un dos obxectivos desta xornada organizada polo Museo Provincial de Lugo en colaboración coa Deputación. O que pretendemos basicamente é continuar coa finalidade de establecer canles de comunicación coa sociedade a través da transversalidade dos museos. Unha transferencia de coñecemento onde investigadores e arqueólogos fomentarán o debate sobre estas construcións, rematando con unha mesa redonda para falar tamén dese aproveitamento das sinerxias do patrimonio arqueolóxico para establecer canles un pouquiño de desenvolvemento local de cara á comunidade onde se radican este patrimonio arqueolóxico. Todos os interesados en participar deberán cubrir un formulario dispoñible dende hoxe na seguinte páxina web ou na recepción do Museo Provincial de Lugo, ata completar o aforo, segunda orde de inscripción.